Avia xa desbordou, leva agora unha profundidade de 30 centímetros na orilla, porque non podemos acceder máis, porque a caña das botas xa non dá, e nos viñemos aquí a Ribadavia, onde o Tonecho, un veciño da zoa. Moi bo día, como estás? Bos días, pois a verá, xa te imaginas como estamos todos os veciños e demais, con este desbordamento máximo, xa, é unha cousa que non nos extraña moito, porque xa todos os anos cando hai estas crecidas solemos a estar xa afeitos a todo isto. O peor de todos é a preocupación que temos entre os veciños. Eu casualmente no edificio onde resido sempre xa de fai anos, cando hai estas crecidas, pois chéganos ao garaxe á altura do ascensor. Entón, iso, claro, é unha incomodidade grande. Ainda que eu estes días atrás anduve tratando de a ver si por botar a suerte de que non entraran, non por nada, pero que é unha cousa despois algo incómoda no sentido de que temos que sacar os coches todos para as calles, e como non é só o noso caso, son outros sitios como hai hoteles, restaurantes, bares e demais que están tamén inundados totalmente, e eso supón pois tamén unha gran preocupación, non? Porque en que situación se atopa agora mesmo o río Avia? Pois eu creo que bastante fora de lugar, o sea, de sitio, porque, xa digo, aquí ven este regato tamén, que é o que surce ao pueblo para o suministro de agua potable, e tamén, como vedes aquí, pois está tamén a tope, porque fai aí tal e non deixa que o río que desemboca ali, claro. O sea, xa non só é ese desbordamento do río Avia que leva por diante este parque que están a ver convertido nunha auténtica piscina, o parque infantil, senón tamén, como nos decía Tonecho, a preocupación das vivendas que xa comezan a ter eses problemas de inundacións, non? Vivendas e negocios. Pero isto xa non é hoxe, xa é días atrás de todo isto, porque isto xa ven arrastrando de moitos días e parece ser que non ten este final. Decíasme que incluso que non podedes dormir de noite. Bueno, claro, a preocupación de tal, e nós, sobre todo, no edificio, como xa vos dixen anteriormente, que entrou nos agua, entón estás con aquela cousa que hai que sacar os coches, os enseres que temos ali e demais. Pero bueno. Tonecho, moitísimo ánimo e moitísimas grazas por atendernos. Xa ven, aquí os veciños de Ribadavia moi pendentes da crecida do río que vai subindo o seu nivel minuto a minuto e moi pendentes porque hoxe dan un día de fortes precipitacións, compañeiros.